tal, señores e señores? Chegou o momento da cociña en directo na Televisión de Galicia. Son as 6:34 e agora do a voltas co prato. As receitas poñedelas vós que estades na casa. Mandades ás redes sociais, mandades unha cantidad de receitas que estamos encantados e encantadas no programa. Pero os cociñeiros xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Mimo, mimo. Dios, como ven Begoña, Sí. Como se nota que antes non traballaches, No, antes non traballei. É que ademais non traballaches de verdade. De verdade, de verdade. De verdade, non traballei. E como se sentiu un cando non traballa? Pois xa non sabía o que era. Ostras, tamén parecía raro, pero moi ben, moi ben. Raro, non? Sí, sí. Pero estás ben? Estou de maravilla. Vale, e Xulio onte resulta que gañou. E traballei. E traballaches. E que tal? O de Increíble. gañar guai, non? Sí, sí, sí. Por unha vez despois de tanto tempo. No, Sí? Benres tamén. Benres tamén? É que Benres non estaba, eu. Xoves. Bueno, Pois non sei, claro que que vos apetece cociñar? Porque creo que estamos un pouquiño de tempada e imos cociñar algo pois da época, un pouco do outono, aínda que agora témolo todo o ano. Imos ver que é o que nos trae Xosé de Bama. Xosé, vivo en Bama, quero dicirvos como fago o meu repolo recheo de carne picada con sabor a queixo de Arzúa Ulloa. Nunha pota con abundante auga e sal, cocemos unhas follas de repolo durante 8 minutos. Despois nunha tixola, botamos as verduras a pochar con chisco de aceite e cando estén pochadas, damos a carne. Mezclamos todo con chisco de salsa de tomate e o viño branco. Botamos o queixo de Arzúa Ulloa, mezclámoslo todo ben mezclado e deixámoslo pochar outros 5 minutos. Nunha bandexa do forno, botamos unha capa de salsa de tomate, as follas recheas da carne e poñémolas no forno a 180 grados durante 10 minutos. Anímovos a que o fagades. Bama, Concello de Touro, ao carón da miña terra de Arzúa, onde temos ese queixo maravilloso, Sí. Arzúa Ulloa. Pero temos tamén en Arzúa, no resto de Galicia, moitísimo repolo. Temos. Vou vos contar unha cousa. Volvín das vacacións, volvín de Exipto, e dixome miña nai, po domingo tes caldo de repolo. E fíxome caldo de repolo este domingo, Que suerte. Como te quedas? Ten que estar buenísimo. Xa é maravilla. Estate mal criando. Estame mal criando. Si, a ver, veña, que imos comer? Oxe. Pois moi ben, pois eu vou facer, pois mira, vou coller este repolo, este corazón de boi, Corazón de boi. repolo de corazón. Corazón de boi é un tomate, Os pero bois repolo de corazón. en Berín son así. Bueno, o corazón debe ser máis ou menos, mira. Mira. Mira que chulo, Está mira como fresquiño, fresquiño. Trisco, mira, Que maravilla. trisco aí á cámara. Oh, que maneira de triscar, Xa está. Oh, Ala. que gusto, Dios. Vou facer uns paquetiños. Vale, perfecto. Fáciles, rápidos e riquísimos, xa verás. Moi ben, perfecto. Buenísimos. E vostede, querido Eu Xulio? vou coller este e vou facer algo moi parecido ao que fai Xosé, Ajá. pero en vez de carne picada, vou meter morcilla. Que queres, gañar outra vez? Bueno, se gaño, gaño, pero Sí. a morcilla non é para todos. Estás un a min pouco... encanta. E se non lle gusta a Xosé? Vai gustar. Ti crees? Vou suavizar un pouquiño. Ti crees? E se lle gusta, vai encantar. E se non lle gusta, vai gustar algo. Vale, pois veña, colla a morcilla, anda, meu home, colla aí as morcillas, Bueno, veña, pues vou collar. poñémonos. Veña, arrancade, vou contigo, Xulio. Perebe, ti valle dando, Eu, vale, claro. Begoña, veña. Sabes que molan dos repolos? Son duros, Sí, É unha- queres probar? É que se te tiran á cabeza é unha Mira. verdura dura. Eu vou facer uns cortes aquí, na parte de abaixo, para intentar sacar as follas o máis enteiras posibles. No porque- cu. No cu, No? no cu do repolo, claro. Quitas o cu do repolo. Vale, estos son trucos para a xente que nunca abre un repolo, non sabe limpalo ou demais. Trucos de Xulio Mato no voltas co prato. Primeiro, cun bo coitelo cortarlle o cu. Eso é. Perfecto. E despois, con moito cuidado, imos sacando as follas o Porque máis non hai que enteiras- rompelas, claro. O máis enteiras posibles, porque vai ser o que vai envolver o noso paquetiño. Pero vai ser un paquete con cada folla ou... No, de cada folla faremos 2 paquetes. É que se non... 2 paquetes? Sí. Entón son paquetos. No, paquetís. Paquetins. Sí, porque hai que enrollalo. Isto para o que és ti é bastante ración persoa galega, Porque és ti. Estás generoso, non? No, é que fai falta para envolvelo. Vale. Mirad, é que son grandes estes repolos, Hai que ter... Ves, pero este Cuidado. como está moi pretiño, está me costando un pouco, entón Este vou está partir fresco. xa pola mitad. Está fresco, está fresquísimo, non ves como Mira. trisca tamén? Ajá. Aí está, Moi ben. aí está, ves? Bueno, mentras ti estás aí peleando co No, repolo, xa que está. lle costando, non pasa No, nada. Eu xa está. voulle dicir á xente da casa que chama ao programa. Eso sí. Que pode chamar ao programa, comentarnos o desde repolo, non, que caldo vos gusta máis? O de repolo, a ti és de repolo, Navice de que? Eu son de Naviza, De Naviza encanta. Bueno, pois mira, nós hoxe aquí no programa somos de repolo. Comentade as vosas receitas sobre o repolo e recordade que estamos repartindo cartiños. 50 euros dunha vez, 50 doutra, que non se dan todos os días. Bueno, nós sí.
Neste programa damos todos os días 100 euros. Bueno, somos así de generosos. Somos Vale, así. mira, Hasta entón. está generoso ca ración hoxe, Xulio. Veña. Mira, ahora esto nos partimos pola mitad para que nos collan na pota, a auga xa está a ferver, Ah. vale? Non fai falta que nos ferva fuerte porque simplemente os queremos escaldar. Ah, vale. Só vas a escaldar as follas. Entón, mergullémolas aí. Vale. Pero podes meter de dúas en dúas ou... Sí, no, metemos todas, de vez. Todas? Sí. Vale. Vale. Entón, estos son nada, 2-3 minutiños, pa que? Pa que ablande o repolo, Vale. E simplemente despois que ablande. poder manexalo e que non despois- rompa. Eso é, e despois que non nos rompa. Vale. Vou aprendendo despois- cousas, ao final do E programa. Vou despois, aprendendo cousas contigo. o sacalos, o que vou facer é descañotalas, vale? Como? Descañotalas. As cañotas están moi sobrevaloradas tamén. Ti, que pasa? Viñeches gracioso das vacacións? No, eu xa onde vai que vin. No, gracioso, rapaz. Entón, Vas vamos a descañotar. quitar, Que vamos a quitar. bonita palabra. Verdad? Bonita palabra. Descañotar os repolos. Eso é. Quitarlle as cañotas, non? Vamos a quitar as cañotas. Por qué? sí. Porque como vai levar solo unha escaldada, non se nos vai a cociñar. Perfecto. En cambio, o resto da folla vai nos servir para despois facer os paquetiños e terminalos na tixola. Moi ben, pois mira, mentre ti vas aí escaldando e preparando para descañotar, imos chamar ao noso convidado de hoxe, que pase, por favor, Xosé de Bama. Un aplauso para él. ¡Hombre! Fixados o que trae, señor. Xosé de Bama. Vente conmigo. Mira. Isto é un queixo, ademais... Isto é un queixo, ademais, de tonterías. Efectivamente. Dios. O famoso queixo de Bama. Queixo de Bama, sí, que Bama non está en Arzúa, pero pertence á denominación Arzúa Ulloa, pertence a Touro, pero facedes unhos queixos... Que iso todo vai na maneira de amasar. Na maneira de amasar, non? Nas maus dos de Bama, non? No trato ao Sabes queixo. que cando amasas, iso sale... Hai que amasar ben. Vamos ver a Begoña, vente. Vamos a deixar por aí o queixo. Ti ponte aquí, eu vou deixar por aí o queixo. Contalle, Begoña, veña. Moi ben, pois está facendo un salteado. Moi ben, sí. Vamos facer un salteado con ceboliña, puerro, cenoria e o repolo de corazón. Sí, para que? Para facer os nosos paquetiños. Que vamos usar con esta pasta, que é unha pasta filo que encontramos nos supermercados, que é moi fácil de facer, xa veredes, non se lle pode coller medo porque isto é facilísimo. Xosé, Dime. ela o que é facerche caso? Nada. Nada. Bueno, Vale. pero vai che gustar e vai che Ela é encantar, así. xa Bueno, verás. Sempre está ben probar Hai que probar cousas novas. Sí, home, sí. Escoita, pero móstranos, por favor, esta pasta, porque Sí. non a vimos moi ben, pero é que é como moi fina, É non? moi finiña, moi finiña. Vai Fixadevos na facernos unha casa. capa de fora Mira. que vamos a freír e que vai quedar moi crujiente. Vale, son como facer como os paquetiños estes chinos, non? Exactamente. Vale, xa sei o que é, vale. Así. Vale. Tamén o poderíamos facer con o xaldre. É que- Si isto, a mellor, por dicimos, non sei se collelo ou non. Fácil, sinxelo, xa verás. É que parece É papel, parece superrico. servilletas, non? Sí. Así un pouco delgadiño. Vale, Xosé, que che parece isto de empaquetar cousiñas? Moi ben, sí. Sí? Sí, está ben, mas... É un paquete de repolo. Aí está, unha forma de facer o repolo de outra maneira. Totalmente distinto. Aí está, non sempre Pero cocido. ti eres de innovación ou eres de tradición? É un pouco de todo. Un pouco de todo. Si depende, innovo máis, cadra... Depende. Da tradición, depende como pois, me pillen nese momento. Ao mellor sorpréndete, eh? Bueno, pois está ben. Ao mellor- Está ben, o sea, aprender de... Bueno. Mire, conto vos que levo o sofrito. sí, por favor. A ceboliña, a cenoria, o puerro, vale, cortado todo en xuliana e tamén llevamos a botar o repolo, vale. Vale. O sea, que leva Saltealo. absolutamente de todo. De todo. Este Sí. sofritinho. Neste Bueno. caso vou rechealas despois con vieira. Con vieira. Vale. Sí, con vieira. Riquísimas. Estamos potentes hoxe no programa. Estamos Alta potentes. cociña, Bueno, pues vamos. alta cociña. Xosé, vamos xunta a Xulio a ver como vai el, que está por aí escaldando. Xuliño Eu anda estou. escaldando, mira, o repolo, ten estou por aí escaldando a cebola. E aquí estou a pochar facendo un pouquiño, non? un sofritiño de cebola cortada en xuliana. Entón, as follas de repolo estou nas cocendo, estou facendo como a ti. Sí, sí. Non como a Begoña. Non eso como a é, Begoña, que non fai o que- vida a gana. Sabes que alguén ten sempre alguén que leva a Sí. contar, non? Son así eles dous, Eu uso normalmente. repolo como a ti, pero vou cambiar a carne picada por morcilla. Vale. Non sei se che gusta a morcilla. Sí. Bueno, pues de todas formas vamos a suavizar un pouquiño con esa ceboliña e un pouquiño de... Vamos a facer unha especie de bechamel moi lixeiriña, vale? Para que sea o recheo da nosa... Oi, Xosé, esta variante da túa receita que che parece? Home, está ben, a ver, está ben, porque cambia un pouco, pero... Si pensabas que... A ver, a original nunca se dá... Claro, non, pero sabes que pasa? Non lle meteron o queixo da nosa terra.
aí xa é un fallo... Pero eu voulle meter un poquinho de nata da vosa terra, vale? Un pouco de nata da nosa, o sea, está feito coas nosas vacas, non? Eso é, as mesmas vacas. Perfecto, perfecto, perfecto. E non te atreves a meterlle un pouquinho de queixo? No, hoxe non. Hoxe non. Vale, Hoxe non. Entón, mira, ahora vou Vámonos deixar. sí, vamos a deixar a ver... Vámonos deixar sacando ao as seu follas. ritmo. Vale. Pero de todos os xeitos... Estiveron 2 ou 3 minutos e agora, ves, como agora xa va manipulado. E agora vámolas descañotar. Descañotar, aí. Vai quitar os cañotos, estes cañotos gordos. A mala erva. A mala erva. A mala Esos erva. son doros, non? A cañota é A cañota, hai algúns cañotas que son boa xente. Non hai un bo. Non hai un bo. Nada, ningún. Ningún, xe digo que non. Bueno, Xosé, como ves o asunto? Quen crees que pode gañar a voltas co prato de hoxe? De momento... É a compañeira, vai. Begoña? Sí, de momento. De momento vai Begoña por diante, di Xosé. Sí, de momento vai Begoña. Mira como lle gusta. Son as palabras, Como che gusta, Bueno, Lambo. pero ainda queda moito que... son as palabras de Xosé de Vamos, Sí, que de momento, o que che teño que pedir agora é que vayas ao trono na zona de sufridores, vale? Bueno, pois hai que ir máis. Se hai que ir máis, un aplauso que temos hoxe connosco a Xosé de Vamos, todo. Un aplauso para ele. Ai, Xosé. Bueno, Xulio, o tema das morcillas moitas veces é complicado, non? Porque hai moita xente que non lle gusta a Claro, morcilla. sí, o que lle gusta normalmente encántalle. Ajá, O que non lle gusta non pode ver diante. xa. Entón, pero bueno, polo menos ese dixo que lle gustaba. Xa, pasa como contigo, non? Pasa como comigo, eu son un personaxe de culto. Gustas que uns poucos. Eso é. Uns poucos. O que lle gusta lle moito tamén. Moi ben. Non ves, mira, entón, para Vale, quitarlle a cañota, Vale. simplemente facemos un cortiño e imos seguindo Seguindo o a nervio. liña toda. O nervio xa está. Mira, esta é a miña mira, aquí está. Quedas en nada. A miña familia, vale? A miña familia, aí a tedes. A miña familia. Aí está, cortada, morta, tirada ao chan. Veña, vamos xunto a Begoña, ti queda aí descañotando. Trátame ben a familia antes. Vale. Begoña, contame, veña, para rematar. Aquí estou. Como vas? Nada, ben, aquí estamos. Deixas isto Mira, sí. sofritindo na máis, Ahora hai non? que sofritilo, sí. Vale, dándolle voltiñas. Sí. Entonces, queda aquí Aí. traballando. Vou ir laminando unhas... Ah, vas laminar. Vou laminar as Vale, vieiras. vale. Meteches o repolo aquí na tixola. Sí. Perfecto. E ahora a vieira, bueno, a laminar, mira, limpámola. Vale. E laminámola así. Vale? Perfecto. Así. E vou facer así con estas 4 vieiras que teño aquí. Si, son as vieiras para darlle un toquiño, non? Sí. Despois, bueno, as meter dentro do paquetiño, pero sin cociñar xa. Porque como vamos a freír, non fai falta cociñarlas, xa se fríen despois. Xa se fríe. Xa se cociñan Xa despois. se fríe. Sí. Bueno, pois mire, temos os dous cociñeiros co recheo feito. Sabedes que imos facer agora? Sí. Que? Imos a vídeo. Imos a vídeo? Sí. Pois imos ver que é o que opina Galicia sobre o repolo. Gusta ou non gusta o repolo? Sí. Repolo de Betanzos, a mí encanta. Normalmente o repolo fago sempre o tradicional. Qué rico, cocido. Encanta. Mezclado con grelos no cocido está moi bo. Non sei facelo de outra forma. Como fai miña mãe. A miña presidente estes modernos que cho comen crudo mezclado con algo. Podo facer ensalada, tomate, con bacalao, con que sexa. Qué rico. E se ainda fixen o domingo. Ai, bueno, o repolo ten mil e unhas variedades para poñelo. No caldo, que está moi bo. O caldo non é de repolo, Meu marido de grelos, eu de repolo. De calquer xeito. Tiñas que preguntar a Manolo, que a Manolo é un reponante. Da cousa na súa temporada. Suelo hacer en plan de tortilla, Oh, que rico, e con que? Un cacho de cachola, con un refrito. un trozo de costilla, O repolo aproveito para todo. un cacho de panceta, Me gusta, pero de comer un bon plato. o chorizo. Repolo de Betanzos, patatas novas e chícharos, esas cousas. Ai, o repolo, Que rico está o repolo. E sobre todo, cantas couras podemos facer co repolo. E fixadevos, estamos facendo couras que Begoña xa ten aquí o sofrito, que isto é. Mira que... Mira. Begoña. Que rico, Begoña, vouche deixar cheirar o teu sofrito. A ver. Cheira de maravilla. Buah. Que che parece? Está boísimo isto. A ver, veña, Mira. amasa filo, veña. Dalle aí. Ves? Moi Que hai que sinxela. facer? Vamos bater un ovo para pegala despois. Ajá. Pero é moi sinxela, mira. Pero é que é Mira. super fina, A xente non a ve na Superfina, casa, pero é superfina. moi fina, De verdad. Vale. Vale. Entonces, ahora, collemos un pouquiño de sofrito, Ajá. colocámolo no medio. Aí, así, chéganos. Vale. Leva repolo, corazón.
Recorda. Como? Repolo, corazón. Leva repolo? Corazón. Leva como? Corazón de repolo. Vale. Repolo, corazón. Pois, pregunta de concurso, señoras e señores. Que tipo de repolo usa Begoña na súa receita? Non o digas, Begoña, porque o acabas de dicir. Corazón. Que tipo de repolo usa Begoña na súa receita? Aí teñen o teléfono do programa, por favor, chamen, que queremos repartir cartiños no Voltas co Prato. Chamade aí ustedes, veña, vamos alá. Ahora estate atento, que quero corfagar na casa. Ti pareces miña nai. Veña, vamos alá. Veña. Atención. Cerramos así. Cerramos así. Cerramos así. Cerramos así. Que ben me imitas. Verdad? Está bastante ben, sí. Veña, cerramos. Cerramos, mira, aí. Ah, vale. Vale. Vamos facendo paquetiño, ves? E agora, ao final de todo, o que facemos é así, mollamos cos dedos. Pa pegar. Pa pegalo e cerrámoslo así. Xa está. Listo. Eso é o que lle chamamos comúnmente a pega. Claro. Non, a pega. Vale, a pega. Por que utilizas esta masa? Non usas Porque é unha moi masa crujiante. follada? Vale. A min gustame moito esta masa. É moi finiña, moi crujiante, non se mezcla moito cos sabores, protégeos. Ben feita. Ben feita. O que dicía eu antes. Foi falar. O que dicía eu antes, que isto é como os rolos de primavera. Sí, exactamente. Non, que están boísimos. Que están boísimos. Moi bons. Sí, sí. Así fino, pero isto vai estar con vieira. É feito na casa. O rolo de primavera e jauja. E con este repolo corazón, que maravilla. Mira. Mira, tens que facer un rolo para o convidado e outro para min. Porque despois tens que fritilos e ten que acabar o programa. O resto da xente xa, se morre de fame... Da igual, non pasa nada. Xa tampouco... Ves? Aí vai. Están os cámaras vecinos do baño. Mariguanta, para ti. Vamos ver a Xulio, veña, vamos ver a Xulio, por favor. Bueno, pues mira, estou pochando xa a morciña ca ceboliña. E agora, teño aquí un bote de... Ese truco sempre nunca me deixará de sorprender. Ese truco mola, Ese truco mola moito. Pois aí teño un poquinho de aceite e un poquinho de allo. E voulle botar un bote de xudías vermellas. Vale. Porque isto vai ser a salsa que vou utilizar... Son fabas vermellas, non xudías, non? A xudía é Fabas. Faba vermella. Sí. Colleu un bote de faba vermella e botou no donde tiña aceite máis allo, na máis. Eso é. E só lo vamos saltear. Vale. Só salteala. Só salteala porque xa está cocida, lógicamente. Tes aquí é unha conserva natural. Sálenche por fora. Sí, porque é todo isto que é un acompañamento, un recheo. Isto é unha sopiña, unha cremiña que vamos facer de faba vermella. Vale. Como se fora unha alubiada, sabes? Vale, sí. Unha alubiada que sempre leva morcilla. Vale. Mira, e agora, como xa nos fer... Joder, o chile. Casi o pinga. E no outro lado tes a morcilla. No outro lado teño a morcilla, que a cebola, que mira, como está caramelizando, Ve como arrecende, que ben cheira. Ves que ben arrecende? Esa ten a súa grasiña e todo. Encántame. Mira, e aquí vamos a botar un poquinho de nata. Que maravilla. Xosé ten que vir aquí, Non podemos ter a Xosé aí sentado a vendo que hai aquí. Entendes? Vámonos chamar, veña. Xosé, por favor, levántate, camiña, cara nós, e ilumínanos ca túa sabiduría culinaria. Veña, ven por aquí. Mira pa aí. Mira, Xosé. Que che conte xa, porque aquí fixen un sofritiño, o sea, dorei un poquinho de allo, simplemente. E botei un bote de fava vermella. Sí. Vale? Entón, isto vai ser o acompañamento dos meus paquetiños. Botei un poquinho, o sea, sofrina un poquinho e botei un poquinho de nata. Agora vou deixar que ferva un momentiño. E aquí voulle quitar o exceso de grasa que ten, que foi o que foi soltando a morcilla. Bueno, que pintado. Verdad. E vamos a hacer un relleno moi rápido e moi sinxelo. Mira, podes ulir, Cheirar, sí. Cheirar. Ahora ti imagina un pouco desta crema que vai facer con os cachos de arzúa ben fundido. Vale, entón aí... Entón xa está. Entón ganaba el. Pechamos xa o negocio aquí, o garito. Entón xa ganaba el. Que xa estaba feito. Ainda lle boto, Mira, estou botando un poquinho de fariña. Pero fariña porque lle botes para espesar? Sí, porque vou facer como unha especie de rus, como se fora unha masa das croquetas, pero un poquinho máis lixeira, para suavizar un poquinho a forza que ten a morcilla. Era o suavizante da morcilla. E agora, en vez de leite, botámoslle un poquinho de nata. Botas morcilla para que non sepa a morcilla? No, boto morcilla, pero como é moi fuerte, suavizámola un poquinho, cañatas. A morcilla sin morcilla. Non seas tiquismiquis, No, tiquismiquis... Que se te ve el plumero, Entón, despois botaslle un pouco de fariña, para que non sepa tan forte a morcilla. Nata, un pouco de nata. Eso é, un poquinho, fariña, a morcilla, a cebola e un poquinho de nata. Estou escoitando, porque vexo que Begoña está comezando a fritir.
Begoña, estás empezando a ferirte os paquetiños ou non? Sí. Vale, pois que ti vas moi avanzada, comparada con este home. É que xa teño o aceite medio quente. Claro, é que... Ai, creo que temos por aí alguén que quere gañar cartiños. A ver, hola, que tal? María de Pontevedra, boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben. A ver, contame, queres gañar 50 euros, imagino? Pois sí, a verdade que sí. Xa, bueno, a ver, quen lle di non aos cartos? Pois sí, ten boa falta. A quen se lle ocorre dicir que non nos cartos? Bueno, veña, que tipo de repolo usa Begoña? Por 50 euros. Pois usa repolo corazón. Repolo corazón, 50 euros que van para Pontevedra. Moi ben, María, moi ben. 50 euriños que van para ti. Que pensas facer cos 50 euros? Ir á compra? Pois sí, vale, por nada, por vai á compra, muller, un bico gigantesco e gracias por chamar, vale? Moitas gracias, boa tarde. Veña, chao, chao. Chao, chao. Que grande, María. Tenche que pedir outra vez que vayas a sufrir un pouco. Vale. Pero despois sufrimento despois merece a pena. Merece a pena, merece a pena. Veña, un aplauso para Xosé. De mama que está con nós, Xulio. Veña, os paquetiños. Fixadevos nos paquetes, con repolo. Mira, colle la folla. Ajá. Botaría unha cucharadiña que ainda ten exceso, que tielle, pero ainda ten exceso de grasa, Xa. Pois vamos ir escurrindo aí. Vale. Entón, facemos un doblez, outro doblez, cerramos para un lado e traemos todo contra aquí e xa temos o paquete. Perfecto, pois mentre estivar montando paquetiños voulle contar a Galicia 4 cousiños sobre o repolo, porque o repolo ten un oco nas cociñas de case todos os galegos. Antes os máis tradicionais, o máis tradicional era cultivalo en 2 temporadas, pero agora haino case calquera mes do ano, obviamente. E sí, hai variedades para todos os gustos, de folla lisa ou riza, e case sempre nos gusta aproveitarlle as follas máis tenras, as do corazón. O máis típico é comelo no caldo ou no cocido, pero tamén queda fantástico acompañando o bacallao ou salteado cunha allada. Xusto aquí ao lado, na terra dos veciños asturianos, teñen unhas receitas fantásticas de repolo recheo. E se nestes días de festa que temos por diante cruzades o río Eo, preguntádelle, que ali teñen de todo, e xa veredes que maravilla. Ollo, como dato final, direivos que, aínda que parece incrible, non hai festa do repolo. Non hai. Así que, comisións de festas, tomade nota deste dato, que sempre estamos a tempo de sumar ao calendario de Galicia outra festa gastronómica máis. Por favor, chamade. Eu vou facer, xa sabedes que sempre digo, vou facer o pregón o primeiro ano, sen problema ningún. Pregoeiro da festa do repolo. Veña, Xulio, paquetes. Mira, paquetes que xa están na tixola, sin nada de aceite, porque xa temos o aceite de dentro da morcilla que vai soltando. Mira que bonitos. Fixadevos que verdiño, que bonito, que colorido quede, verdad? Porque o de Begoña tanto color ten. No, aparte que o de Begoña vai trae xa... Xa está feito. Pero trouxeche as fabas cocidas. Xa. E meteste comigo. Pregunta de concurso, señoras e señores. Quen usa morcilla na súa receita? Eu. Quen? Está aquí dentro, eu. Eu é o río, que está ali arriba. Xulio, eu. Vale. Quen usa morcilla na súa receita? Por 50 euros comezamos a chamar ao teléfono do programa. Xulio, queres deixar de ahora outro truquiño. Xulio. Outro truquiño, mira. Vale. Temos o noso repolo na tixola, vale? Vamos a botar unha cullerada de auga encima de cada un. Por qué? Para que o vapor nos axude a terminar de cocerse. Trucazo, Trucazo no voltas co prato, un pouco de auga para rematar de cocer, non? Eso é. Que maravilla. Botamos unha areña de sal, porque antes nos salamos. Ajá. Vale. E agora teño que facer un poquinho de ruido. Sí que o repolo cheira moitísimo ao repolo cando coces no caldo, que pa o caldo, claro. Sí, moitísimo. Isto se ves que un repolo que che vais a ver moi fuerte, que non é tan tenro como este, podelo escocer máis tempo, escalar máis tempo, cambiarlle a auga. Perfecto. E agora repetimos a xogada por baixo. Vale. E coa crema que vas facer? Bona triturar. Vale a pasar polo batedor. Eso é. Vale. Mira. Aí vai. Xa verás que cousa máis rica. Xa verás como me vai manchar. Xa verás. No. Recordamos a xente que é unha crema de fabas vermellas, non? Eso é, unha crema de fabas vermellas. Que levaba tamén nata, botaches? Nata e un poquinho de allo. Sí, allo. Primeiro dourou un pouco allo
no aceite, dourou un pouquiño, despois botoulle as fabas vermellas e despois a nata. E agora está pasando todo polo batedor para que quede cremoso ese acompañamento dos paquetiños que está facendo hoxe Xulio no A Voltas co Prato. Veña, Bego, tócache. Aquí estou. Xa che ten mellor pinta, ahora xa non ten tanto color blanco. Como aquela nata. É unha grasullada, eso, Begoña, vamos a ver. Recórdalle a audiencia, a xente que nos está vendo, que é o que fixeches ti, porque isto é unha maravilla gastronómica. É facilísimo. Que leva repolo. En 15 minutos. En 15 minutos. Que leva vieira. Saltear. Saltear. A vieira podemos botar, pero podemos botar carne, podemos botar o que queiramos. Como se temos un pouco polo cocido, o que queiramos. Que maravilla. Mira, facilísimo. Mira. Que bonito queda. Que pinta. Hai que chamar a Xosé. Veña, Xosé, por favor, ven aquí, que tens que probar, tens que comer na Voltas co Prato e para iso viñeches. Un aplauso para Xosé de Bama. Vamos. Estaba te chamando, non miraba para ti por isto da televisión, entendes? Sí, estaba comentando ali. Ponte aquí, por favor, ponte aquí, Xosé. Estás preparado para comer, para probar? Mira, non comí moito me xa que días de vida. Ah, claro. Claro, home, hai que ser fino. Xa. Ti eres como a min. Si tes boda ou comida, non comes. Non como, non, claro que non. Moi ben. Sabes unha cousa? Xulio vai excesivamente despacio para o que é. Bueno, precisamente vou comer máis desto, non? Complicouse o tema. Viña moito de sobrao, rapaz. E ao final, mira. Eu non quero meterlle presión, pero Xulio, hai que darlle pasos da hora galega, así que, cantiqueiras. Empeza a probar, por favor. Veña. Ponte aquí. Non, empezas por ese. E podes mollar a... Que é salsa de soia, o que lle botas salsa de soia, sí. Perfecto. E aquí ven Xulio... O bo sempre se fai esperar, Estás sudando, é cousa miña. Sí, está. Que veñes traballar, Estás vou pagar a nervioso. cociña. Está sufrindo, eu da zona de sufridores foi Xulio. Non estou sufrindo. Aí está probando o noso convidado de hoxe. Isto é unha... Uf, que maravilla, Eso é bo para taponar unha arteria. Agora non me faga rir ouro, por xo. Que bruto. Xosé de Bama está probando o prato que fixo Begoña e temos que repartir 50 euros. Debe de haber alguén aí de Narón ao outro lado do teléfono. Luis, que tal? Que tal, como estás? Teño que probar outra vez, que non... Moi ben. Estás ben? Ben. Bueno, así me gusta. Vouche intentar dar 50 euros, vale, Luis? A ver, intenta. Veña, quen usa porcilla no seu prato? O Xulio. Vale, 50 euros con para Narón. Un aplauso, moitas gracias por falar con nós, vale? Vale, lle levamos unha especial miña, Xulio. Un bico. Chao. Un bico. Próbame eso xa, Próbame, xa tiñes que ter comido. Xa onde vas, xa tiñes que ter dixestión. Teño que saborear indo outro. Xa, pero, claro, é que... Outro comeu dos trozos. O problema é o tempo. Non te preocupes que xa acabou. Arrematamos xa agora mismo. A ver, por este lado temos o repolo que fixo Xulio, que fixo paquetiños co repolo, e dentro levan morcilla, Atención, e leva tamén a crema coas... Non se quedaría algo duro, Coas fabas... É que colle... Non pasa nada. A ver, Xulio non está nada contento. Non lo veo, Xosé, tesme que probar eso e tesme que decir que engaño a Voltas co Prato, porque senón... Non fai rir, Non, eu rir non che vou facer, Vamos alá, dade máis maus. Xosé de Bama está limpando as maus, está saboreando o paquetiño de Xulio, pero ten que decirnos quen é o que gaña o A Voltas co Prato deste martes. É que para mí están vos os dous. Xa, claro, eso diu todo o mundo. Claro. A quen queres máis? Papá ou mamá? O abuelo. Claro. Termo que decir. Vale, pois eu quedo co de Xulio. Co de Xulio! Xulio! Que dicía que estaba duro o repolo. Parabéns, Xulio. Xosé, pasáchelo ben. Moi ben. Moitas gracias por vir. A vos. Vémonos na próxima. Nos marchamos, señoras, señores. Isto é A Voltas co Prato. Quedan agora coa hora galega. Chao. Ata mañá.